Bien, Glory, bien. María, Jenny, bien. Jenny, muy bien, a ver. Aquí. Ay, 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 Bien, bravo. Jenny, ¿cómo lo viste? bien. Pero no, hombre, bien, bien, bien. Bien, Paloma, bien. Ya. Fuera. Bien, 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 bien. Bravo, Lola, bravo, bravo. Está parpadeando azul. Moi boas tardes desde aquí no municipio de Villalba, onde se fixo unha xornada aquí de Villarda a lo loco, como a sempre. Estamos aquí co representante da Liga Nacional de Villarda aquí de Villalba. A ver, tú que opinas deste deporte? Pois que me parece moi ben que debía estar máis promocionado e a min a verdade é que sí que me gusta moito e a ver se a xente nova se anima, que a xente maior eu xa vexo que está bastante animada. Moi ben, o seu principal, eso ten que empezar novas estrellas de pequeno e de enseñarnos e aprender que isto é fácil, darlle aí ao carabullo pero hai que dicir primeiro que primeiro ten que encher o bandullo para darlle ao carabullo. Aí hai que encher o bandullo antes, sí. E a ver se co tempo sacamos uns Severianos Ballesteros deste deporte e se populariza ben e hai grandes xogadores de Villarda aquí neste concello en todo Galicia. Moi ben falado, recordando a Severiano Ballesteros, todo vai aquí da nosa parte, un gran saludo para que se recupere dando grave enfermedade que está sufrindo, todo vai aquí da parte de todos os representantes da Villarda, unha forte aperta para ele e que se recupere. Canto antes, 2 meses. Bueno, desde aquí devolvemos a conexión aos nosos estudios centrais de Telebanal. Disfrutou Juan Pic. Quando nos pintos campo.